Diario El Oso Galaico sigue aquí en Viveiro. Hoy es sábado santo, es un día, podríamos decir, de parón hasta la tarde, que la procesión de Nuestra Señora de la Esperanza, pero vamos a hablar con un cofrade de la Cofradía de Prendimiento, que es Jesús Trinidad, que lleva 29 años en esta cofradía. 29 anos fixamos. 29 anos levas. Entón ti viches a evolución da cofradía, non? Como foi desde aí? A evolución da cofradía desde que o sacamos a hombros, que hai fixo este ano 29. E antes que iba nun carro? Vamos a ver, nos seus orígenes, cando veu, saleu a hombros, non che pude dir os anos que saleu pero pouco, un ano ou dous, creo. Nunha anda moi pequena, todo moi precario, pasouse a leválo en rodas. Porque era unha imagen moi pesada, tampouco tiña unha anda en condicións e tal. Despois, decideuse hai 29, 30 anos que se empezou a cocer o sistema de que querían de leválo a hombros e tal, que sería unha boa cousa porque lucía máis e tal. E, efectivamente, xuntámonos aí unha colla e animámonos a leválo a hombro. E desde, xa che digo, 29 anos. Cantos levadores? Este ano penso que fomos nas dúas de 62 a 64. Temos ido algún ano máis coxos, pero 60, 58, 60, agora sobre 62, 64. E cal é o teu papel aí? O meu papel é guiálos pola calle. Guiálos pola calle, parar cando hai que parar. Eso é difícil? Home, non é difícil pola sencilla razón de que tes unha colla moi boa. Entonces, cando a colla é boa, nada hai que dicir. A colla son os levadores. Os levadores. Entonces, o grupo, non? O grupo son moi experimentados, non hai que dicirles nada. Eu, prácticamente, mirar se algún letreiro onde pode tocar un candelabro, porque as calles son estreitas, zonas que son un pouquiño estreitas, que non lle dían tanto aire, porque eles, efectivamente, de dentro non o ven. E ti vas con capuchón, igual que os demais, e vestidos de San Francisco. Exactamente igual, co hábito que temos rojo, vermello. Vermello e capirote blanco. E cales son as palabras que das? Eu só teño unhas palabras, outros dixen de outra forma, eu teño uns toques, con unha vara. Cando vamos a salir, digolles listos, por debaixo, prepárense, doulles 2 toques, levántana, e se que teñen levantado, hai que mirar de coller o paso ca banda. Sempre se colle o redobre da banda co pé izquierdo. Entón, tú tes o compás collido, antes de que vai a arrancar o redobre, tocas, tras, entón se xa, e xa levan o paso ca banda. Son cousas que son de todos os anos, e non dan maior. Cal é a idade media máis dos levadores? Hai de todos. Entre que anos? De 19, 18, 19 a 60. A 60... Con 60 van, con ese paso? O ano pasado foi algún con 70. Eu xa teño 61, Canto pesa ese paso? Non che podería dicir, pero pesa. E a xente aguanta toda ou hai renovacións? Non, veñen, a ver, os primitivos que salimos moitos faltan, porque hai xente que vai en 70 e pico, 80 anos. Sí, pero digo, se hai renovación durante o traxecto, se hai No, son os mesmos os que saen e os que aquí entran os que salen. No, aquí non se renova todo. E que che di a ti este paso do prendemento? A mí este paso do prendimiento, se por algo me gusta, é porque é un paso que garda as tradicións do que é Semana Santa de Viveiro. É un paso serio, sin folclore, sobrio, esa é a palabra, un paso sobrio. E eu quedome con eso, sin máis aspavientos. Teño unha directiva aí que é moi traballadora, sempre procuran ter todo moi ben, son moi rectos, é o que che viña dicindo. Aguantan a esencia do que é a Semana Santa de Viveiro. Porque Semana Santa hai moitas, pero cada pobo ten a súa. Eu son dos partidarios de que se conserven os orígenes. Eu non estou dicindo que non seña boa de Sevilla, nin a de Málaga, nin de Osmapar. Sí, a tradición ten un valor moi importante. Nin a de Ferrol, non, eu non estou pillando
Simplemente que eles son dunha forma e nosotros témolo de outra. Este paso cantas veces sae? Este paso sale 2 veces. 2 veces. Sale o jueves ás 10 na procesión del e volve a salir o viernes na procesión da Piedade. E hai devoción por parte dos viveirenses a este paso? Moita. Viveira de Semana Santa vívese con moita pasión. Sempre se viveu. O que vexo moito ánimo na xente nova. Aí hai uns anos atrás casi pensábamos que se iba Que non iba a haber continuidade. Que non iba a haber moita continuidade cos levadores, faltaba xente inclusive, entendes? De feito, antes pagábase por levar os santos. E hoxe en día ao revés, hoxe en día cada cofrade que é levador aporta unha cuota anual como cofrade. E hai lista de espera, dixeronme. Hai para levalo, sí. Hai unha xuventude aí que van pegando moi forte. Esa xuventude logo practica tamén a religión ou é unha tradición, non ten nada que ver. Aquí non se practica nada, eu non me preguntes como é nin como non é, isto é unha cousa que nace. Eu sei que en outros sitios por aí me comentan, eu Semana Santa nunca vi ninguna porque levo traballando aquí desde os 12 anos e nunca me moví a ningún sitio. Que incluso ensayan e tal, aquí non ensayan nada de nada. Aquí chegamos o día, xuntámonos unha hora antes para tallármonos máis ou menos, porque tallar 60 persoas en unha hora, para levar, claro, pero bueno, eles xa saben tamén como tallar e repartirse claro, de maior a menor, para que vayas nivelado. Claro, que vas nivelado e que tú vayas cómodo como levador. Claro. Entón facemos eso, xuntámonos unha hora antes, colocámonos, que listo, chavales, collemos e sacamos. E non hai... Jesús Trinidad, que día prefires da Semana Santa elixe entre os xoves, o Venres Santo ou o Sábado Santo, ou o Domingo? Cal día te motiva a ti, dache máis devoción? Eu sin ánimo de desmerecer nada, a min dame de domingo a viernes. Eu aí me quedo. De domingo de Ramos ou Venres Santo? Ao Venres Santo. Eso para ti... Sí, porque, vouche explicar, foi o que mamei. Cando eu empecé aquí, con 12 anos, a colaborar ca Terceira Orden, pois, a Semana Santa acabou, había a Resurrección en Santa María, pero, o gordo acabábase ca procesión dos caladiños. Non había a procesión que hai hoxe. O sea, hoxe xa se acabaría todo, houberas acabado onde? Sí, había unha Santa María, o domingo de Resurrección, e pouco máis. Pero, o gordo da Semana Santa acabábase o viernes ca procesión dos caladiños. Hoxe é unha procesión moi bonita, a Esperanza, sairá sobre as 8 da tarde, me imagino, e depois o domingo é unha procesión moi grande tamén. Vouche ser sincero, nunca a vi. O domingo dedico-me a descansar, que sou bastante trajiñai toda a semana, E este ano, con esos aniversarios que temos, 50 anos da banda de tambores de Tao e 75 aniversario que tivemos onte, celebramos onte, da sermón das 7 palabras que estivo o obispo aquí, cosa que engrandeceu, non? Evidentemente. E facelo non na igrexa, sino no exterior, donde se fixara antiguamente. Originalmente. Eu non acordo, Non acordo. No. Por esa foto que viña no folleto tiña que ser moito antigua. Eso era moi antigo, eu eso non acordo. Entón, como viviches esos momentos este ano? Esos momentos vivinos, mira, vouche explicar, a min non é que me movan moito, porque, xa che digo, eu estou aquí colaborando ca Terceira Orden, entonces, nosotros, cando están eses eventos, estamos traballando aquí. Preparando a saída. Preparando outras cousas. O encuentro é cousa nosa da Terceira Orden, entendes? Entón, temos que estar pendientes do encuentro, non é que acaba o encuentro, pois que se recolle, depois, mentre que nosotros estamos aquí recollendo, están ca 7 palabras, e non te enteras moito. Claro. Bueno, Jesús, para rematar, ti, mirando a cámara, como invitarías a xente, non este ano, porque xa rematada, para que veñan, porque aínda queda moita xente que non coñece esta Semana Santa de Viveiro. Pois eu diría... Como os invitarías? Como os convencerías? A ver, mirando a cámara aí con sinceridade, os ollos da xente. Eu convencería, pois decidir que é unha Semana Santa moi seria, moi sobria, con moita historia, evidentemente. Un pobo moi acolledor. Teremos problemas de aparcamiento, pero bueno.
E, bueno, eu que vou dicir da miña Semana Santa? Levo desde pequeno A vivindo... mellor do mundo. Para min, sí. Eu invito a todo o mundo que se animen a vir. Moi ben. É unha Semana Santa igual diferente. Pois moitísimas gracias, Jesús Trinidad, da Confraría do Prendemento, que dedicaches este tempo interrumpindo o teu traballo, que estabas a mover aí os santos. Bueno, fai o que se pode. Moitísimas gracias, e isto vamos a trasladar Diario Luso Galaico. Estamos en Galicia, en norte de Portugal, que tamén se van a enterar en Portugal, hasta o Porto, polo menos, de o que é a Semana Santa. Pois, un saludo para Portugal, para os nosos veciños, Moi ben. que tamén a viven intensamente, me parece.